Novos encontros tamén na primeira futgal. O Unión recibe o Arcade, o Abanqueiro ao Marcón e o Valiño visita o Estrada. No grupo 2, Esteirana apura as súas opcións de loitar pola permanencia ante o Muxía. Continúa a Liga na primeira futgal con compromisos relevantes no grupo 2 e no 5. O obxectivo é claro para os equipos do Barbanza neste punto da competición, regresar con puntos para chegarse o máximo posible ás súas metas da permanencia. O Unión aspira ademais a loitar polo ascenso e ese camiño pasa por volver a vencer esta fin de semana. Os de Asado son un dos equipos máis en forma do grupo 5 e encadean 5 triunfos seguidos, o que os leva a ser o terceiro mellor equipo da táboa. E para manterse ou escalar postos precisan gañar o Arcade. Os rianxeiros agardan un partido complexo ante un rival que sempre os pon contra as cordas. De feito, na primeira volta venceron por 3-1. O Arcade, o oitavo, vive unha xeira de 3 encontros sen gañar, o último a derrota por 1-2 ante o Cordeiro. O Municipal de Vilas acolle este sábado a partir das 5 da tarde o duelo no que se verán as caras Unión e Arcade. O Abanqueiro contará tamén coa roupa da súa afección, xa que regresa a Vista Alegre. Os da Charca afrontan esta xornada coa recente vitoria colleitada ante o Atlético Cuntis, nun encontro moi traballado, dinámica que queren manter esta fin de semana ante o Marcón Atlético. Vivirase un duelo equilibrado, xa que se miden o 13º e o 10º clasificados, e só hai 3 puntos entre cada un. O Marcón suma 2 derrotas seguidas, a última a sufrida ante Unión pola mínima. A Abanqueiro e Marcón mediránse o sábado ás 6 da tarde en Vista Alegre. E o Valiño terá a oportunidade de encadear o seu terceiro triunfo seguido. Os de Cabo de Cruz, 15º, queren ampliar a súa renda co descenso vencendo o Sporting Estrada. Os estradenses novenos caeron no derradeiro partido co Flavia e queren volver a puntuar na súa casa. O Valiño deberá mostrar unha boa versión colectiva para sacar algo positivo do Municipal da Estrada, sobre todo despois do gran triunfo que pecharon ante o Amanecer na anterior xornada.